Un mozo de 27 anos morreu nun accidente de tráfico rexistrado de madrugada no concello lugués de Sarria. O sinistro tivo lugar na vía que une Lugo e Monforte. Por causas que se descoñecen, o coche que conducía a vítima saíu da estrada e bateu contra varias árbores, ata deterse a uns 50 metros. O acompañante tamén quedou ferido, aínda que puido sair do vehículo polo seu propio pé. Recibimos un aviso dun posible accidente con dúas personas, que unha non respondía, que debía estar inconsciente. Xa nos atopamos unha das persoas na carretera, que estaba acompañada por unha amiga. Seguimos as roderas do vehículo, que se saliu fora da vía, e xa vimos que o conductor estaba atrapado e falecido. Claro, foi unha desgracia, un chaval, moi bon chaval, é moi novo. Boa tarde, estamos a mércores 26 de agosto. Neste Galicia Noticias tamén estaremos en Marín, onde esta mañá tivo lugar un accidente laboral mortal. Un traballador duns 40 anos perdeu a vida ao emborcar o camión que manexaba. Tratou de saltar do vehículo e poñerse a salvo, pero este caeulle en riba, causándolle a morte. Sucedeu cando traballaba nunhas obras no interior da Escola Naval Militar. E o camión, que é unha carroceta de mercancías, volcou. Parece que estaba xa descargando algún material e uns falan de que hai un carreiro que estaba preparado para unha canalización de cableado de eléctrico, outros que era para aguas ou pluviales, e entón que parece que meteu aí ou ben as rodas ou ben un exceso de carga que abocou e xa pillou o operario. Eu escoitei o barullo. En primeiro empezaron a gritar como un follón moi grande, como se estiveran falando entre eles, pero, sabes, uns nun lado e outros no outro. E de repente, ¡guau!, empezaron a chillar así. Non podemos andar ni cunha cadena, non podemos andar con diñeiro, non se pode ir a quitar cartos aí ao cajero, porque hai unhas peleas imensas. Unha nova pelexa na zona da Rúa Barcelona na Coruña volve erguer as voces de protesta dos veciños. Din que levan anos denunciando este tipo de liortas e que se senten desvalidos e mesmo con medo. Desta última volta a policía detivo dous mozos que xa pasaron a disposición do xuíz. E temos os veciños dun edificio de Nigrán consternados e non é para menos. Tremendo susto que levaron. 2 balcóns do seu edificio caeron á rúa de repente. O superior desprendeuse levando con el o que tiña debaixo ata o chan. Afortunadamente eran as 7 da mañá e non había ninguén pola rúa. Todo quedou nun susto. Na entrada de Celanova, na provincia de Ourense, unha cámara de control dun semáforo conta as sancións por decenas nos últimos 2 meses. O aparello vixía que ninguén salte o semáforo xusto antes dun cruzamento. Malia que xa son moitos os damnificados, outros entenden que para evitar a sanción non hai máis que respetar as normas. Hai que darlle unha voltiña. Eu creo que o tempo de luz ámbar igual está mal regulada, eu que sei. A luz está aí encendida e tú pasas, sabes? Porque teño entendido que moita xente pues, ha caído aí. Quedou en liberdade con medidas cautelares a persoa detida por disparar a outra a pasada fin de semana en Ourense. A maxistrada do Tribunal de Instancia número 2 de Ourense decretou a obriga de comparecer no xulgado unha vez ao mes, a prohibición de achegarse a menos de 5 metros da vítima e non comunicarse con ela. O detido está investigado por homicidio en grao de tentativa e tenza ilícita de armas. Os feitos aconteceron a pasada fin de semana no barrio Ourensán do 21. O investigado dispararía presuntamente contra a vítima no medio dunha disputa, aínda que non alcanzou. Unha persoa perdeu a vida en Sarria nun accidente de tráfico rexistrado de madrugada. Laura, contanos, que pasou? Si, estamos a falar do accidente mortal que tivo lugar a pasada madrugada aquí en Sarria. Un vehículo saíu da vía e chegou a desprazarse varios metros. Ata aquí movilizáronse profesionais do 061, dos bombeiros de Sarria e da Garda Civil que puideron confirmar a morte dun dos ocupantes deste vehículo. Un mozo de 27 anos, un veciño de Láncara, morreu nun accidente de tráfico registrado de madrugada en Sarria. O sinistro produciuse no quilómetro 19 da LU 546 que une Lugo e Monforte. Por causas que se descoñecen, o coche saíu da vía, saltou un valo
e bateu contra varias árbores ata deterse a uns 50 metros da estrada. A vítima, que conducía o vehículo, tivo que ser escarcerada polos bombeiros do Parque Comarcal Sarriao. Pola súa parte, o seu acompañante resultou ferido, polo que foi trasladado a ULA. Recibimos un aviso de un posible accidente con dúas persoas, que unha non respondía, que debía estar inconsciente. Salimos ao lugar a modo de prevención, chegamos ali, xa nos atopamos unha das persoas na carretera que estaba acompañada por unha amiga. Seguimos as roderas do vehículo que se saliu fora da vía e xa vimos que o conductor estaba atrapado e falecido. A posterior chegou a ambulancia e confirmou que estaba falecido, atestaos, e procedimos a escarcelalo. O suceso produciuse nunha zona coñecida como as Curvas de Malmao, onde se teñen rexistrado numerosos accidentes mortais nas últimas décadas. Nesta ocasión, o vehículo saíu da vía xusto ao rematar o tramo protegido cunha barreira de seguranza. Xusto onde termina o guardarrail foi onde se botou ele fora. Se houbera seguido na máis que uns metros para diante, pois houbera sujetado, digo. Claro, foi unha desgracia, un chaval, moi bon chaval. É moi novo. Segundo datos de tráfico, con este sinistro nunha estrada autonómica, a rede viaria da provincia de Lugo acumula xa 18 persoas falecidas no que vai dano. En Marín faleceu esta mañá un traballador ao emborcar a furgoneta que conducía no interior da Escola Naval de Marín. O accidente producíase contra as 10 e, a pesar dos esforzos dos servizos de emerxencia, non puideron facer nada por salvarlle a vida. O accidente ocorría contra as 10 da mañá nas instalacións da Escola Naval de Marín. O falecido é un home duns 40 anos de idade que traballaba nunha empresa da zona que realizaba obras no interior do recinto militar. Inda que se descoñecen as circunstancias exactas do sinistro, semella que o condutor saltou da furgoneta ao perder a estabilidade durante unha descarga, pero o vehículo emborcou e acabou caéndolle enriba. Din que o camión, que é unha carroceta de mercancías, volcou, parece que estaba xa descargando algún material, e uns falan de que hai un carreiro que estaba preparado para unha canalización de cableado de eléctrico, outros que era para aguas ou pluviales, e entón que parece que meteu aí ou ben as rodas ou ben un exceso de carga que abocou e xa pillou o operario. Foi un particular quen chamaba aos servizos de emerxencia para dar conta deste accidente. O lugar trasladáronse de inmediato os bombeiros do Morrazo, a Policía Nacional e a Garda Civil, xunto co Servizo de Urxencias Sanitarias do 061, que non puideron facer nada por salvarlle a vida ao home. Unha foto puido custarlle a vida a unha peregrina en Padrón. Subiu a un muro na ermida do Santiaguiño do monte para inmortalizar as vistas e caeu por un desnivel dun 7 metros de altura. Os servizos de emerxencia de Padrón tiveron que rescatala e trasladárona ao hospital. Por sorte quedou nun susto e algunhas contusións. Son moitos os peregrinos que chegan a Padrón e aproveitan para visitar a ermida de Santiaguiño do Monte, un dos santos lugares onde a tradición di que predicou o apóstolo e onde se agochou dos seus perseguidores. Pero a última hora da tarde de onte, unha muller que se achegou ao santuario cun grupo de amigos sufriu un grave percance cando intentaba facer unha foto subida a este muro. A rapaza estaba aí no muro, contra a parte da lá, estaba aí sacando fotos cara as vistas de Padrón, eso. En un momento dado que me distroxen, estaba facendo un cigarrillo e sentí un blum, mirei e se escoitei gritar, ai, que caiu para baixo, caiu para baixo. E miraron a ver por onde podían saltar. Ao final chamaron a ambulancia, veo a ambulancia, a policía, veo bombeiros e todo, e tiveron que... Bueno, antes saltaron dous rapaces, saltaron aí o muro, eso, bueno, por aí pola reixa para botarlle unha man, axudala a ver como estaba. O desnivel ten uns 7 metros, a parcela onde caeu é privada e os servizos de emerxencia tiveron que abrir paso para sacala en Padiola e que pudera ser atendida polos sanitarios. Tivemos que romper un candado da propiedade para buscar o acceso máis cercano á víctima. O que fixemos foi abrir a porta e despois facilitarlle o acceso aos sanitarios. E estaba consciente, estaba orientada, tiña unha lesión nunha perna e magulladuras propias da caída. Os sanitarios estabilizárona, puxémola na padiola de Paz e facilitamos a súa extracción. O golpe non foi moito, vamos, por sorte. Levou así un golpiño nun pé, algo aquí na cara ou na cabeza, polo que decía. Puxéronlle un collarín e levarona. A muller foi trasladada ao Hospital Clínico de Santiago, pero as lesións non revisten gravidade. O incidente volve poñer o foco nas imprudencias que ás veces se cometen na busca da mellor foto.
penso que foi un aviso porque eso pasa en outras cousas moito máis altas que por unha foto arriscas a vida tontamente. Pois a veces nos arriesgamos demasiado por fazer unha foto bonita, pero tampouco vale a pena porque ao final, pois mira, o que pasou ayer e tal, pois bueno, son riscos que non deberamos correr. Día de temporal en pleno agosto, a culpa ten unha borrasca que atravesa Galicia e deixa un aviso amarelo por treboadas e chuvias intensas en case todo o país. É moito ollo porque as treboadas poden vir acompañadas de raios, sarabia e chubascos localmente intensos. Falamos cos científicos do Meteo Galicia nuns segundos para que nos dean as claves aquí, no Galicia Noticias. É tempo adverso porque temos chuvias intensas, temos avisos por treboadas, pero sí que van ser chuvias generalizadas, van a chegar a sitios onde os niveis dos acuíferos estaban moi baixos, están ben vidas nese sentido, pero sí, ollo, que veñen acompañadas de avisos meteorolóxicos e poden provocar situacións adversas, sí. Na Coruña, unha nova pelexa na contorna da Rúa Barcelona volve poñer o foco sobre a situación que, segundo denuncia a veciñanza, se vive xusto nesa zona, Reyes. Sí, aconteceu nesta rúa Andrés Gaos na madrugada do sábado ao domingo e segundo puidemos confirmar unha cuadrilla de mozos protagonizou aquí mesmo unha acalorada discusión que se saldou con varias agresións. Os veciños, ao escoitalo balbordo, chamaron á policía e cando chegaron aquí os axentes prenderon dúas persoas que aparentemente presentaban feridas de gravidade. Con todo, trasladaronas ao CHOAC e tras seren atendidas recibiron a alta esa mesma noite. O luns pasaron xa a disposición xudicial. A última lea, rexistrada de madrugada en plena rúa, volveu provocar momentos de tensión e preocupación entre os veciños desta zona do barrio da Agradorzán. Eu escoitei o barullo. En primeiro empezaron a gritar como un follón moi grande, como se estiveran falando entre eles, pero, sabes, uns nun lado e outros no outro. E de repente, ¡guau!, empezaron a chillar así. Pelea, que lle vou contar, pelea. Os paus non os vin. Os paus non os ven. Sí. Dixeron que fora sonada, desta volta fora sonada. Un puntiño máis do que suele ser. Bueno, horrible. É sangre que había. Un regueiro de sangre. Desde o meu portal hasta aquí. E segundo conta a veciñanza, horas antes xa houbera outra pelexa. Dicen como unha pelea, pero que hai continuamente agora. Por a mañana, juraría, e cerca del San Brandán. E vía peleas aí, estaban en calzoncillos. Son frecuentes por aí, sí. Pero pasa casi todos os días, A sucesión de episodios deste tipo xeran inseguridade e inquedanza entre os que viven na zona. A mí me quixeron roubar, un por diante e outro por detrás. O detrás me dicía que me iba a roubar o de diante. O de diante marchou, e o de atrás me veu seguindo. Viña da plata e dixen, non te pegues a mí que che dou cabosa do peixe. Me metín aí. Estaba xente aí fora, dixenho, mira, aquel que está ali esperándome onde está o tico. Dixenho, me queres roubar. Non te dá seguridade. Xa tes que ir mirando os bolsillos, mirando o bolso, de que non está aberto, porque vas pola calle, ás veces te encuentras e... Non podemos andar ni cunha cadena, non podemos andar con diñeiro, non se pode ir a quitar cartos aí ao cajero, porque hai unhas peleas imensas. A última pelexa obrigou a intervir á policía para poñerlle fin. Os axentes prenderon 2 homes que presentaban feridas e trasladáronos ao CHOAC, onde recibiron asistencia médica. Pouco despois deronlles a alta e tras estaren detidos en Lonzas pasaron a disposición xudicial. A Garda Civil investiga un suposto incendio intencionado no peirao de Espasante, en Ortigueira. 2 encapuchados prenderon lume, supostamente, no aparello de pesca dun barco de Ferrol. Unha testemunha viunos en plena acción e denunciou os feitos. O gués de Ortigueira sufocou as lapas sen que se producira males maiores. E fíxense neste remolque, os seus donos denunciaron o seu roubo en Lalín. Os ladróns levárono onte pola mañá. Os propietarios solicitan que as posibles testemunhas contacten coa Garda Civil da localidade. E tremendo susto que levaron en Nigrán. 2 balcóns dunha casa caeron á rúa de repente. O superior caeu, levando con el o que tiña debaixo ata o chan. Afortunadamente, eran as 7 da mañá e non había ninguén pola rúa. Todo quedou nun susto e máis tendo en conta que se trata dun edificio con moito movimento o estar cheo este mes de turistas e visitantes.
dormindo. Estábamos dormindo, de repente sentimos un estruendo, saímos fora pensando que fora un accidente na estrada, encontrámonos con que eran os balcóns que estaban no chan. Unha cámara que controla un semáforo conta as sancións por decenas nos últimos 2 meses en Celanova. Está instalada á entrada da vila e vixía que ninguén salte o semáforo xusto antes dun cruzamento. En malia que xa son moitos os danificados, outros entenden que para evitar a sanción non hai máis que respetar as normas. Certo que de sorpresa non debería pillar a ninguén. Este sinal advirte a presenza de cámaras de control do semáforo xusto á entrada de Celanova. Pero o caso é que as sancións contanse por dúcias, dende que empezou a funcionar hai apenas 2 meses. Falábame outro día, non sei, centos de personas en un período realmente corto de tempo. Incluso alguén da miña familia lle pasou me xuraba e me perxuraba que nunca pasou en roxo ese semáforo. Malia haber un límite de velocidade de 30 km por hora, non é un radar, o que fai é controlar se alguén salta o semáforo en vermello. Os condutores dispoñen de 4 segundos para frear mentres a luz está en ámbar. O tempo que ten a veces desesperache un pouco. A luz está aí encendida e tú pasas, sabes? Porque teño entendido que moita xente pues ha caído aí. Eu entendo perfectamente que entran a unha velocidade algo decente e non lle dá tempo frenar. O exceso de velocidade non multaría nese sentido, por os 30 km, pero que este ben para respetar o semáforo que podamos pasar os peatones, sí. O semáforo está situado na OU 540, moi preto do centro de saúde e xusto a carón dun cruzamento que leva a varias localidades cercanas, como Vilanova ou Freixo, por exemplo. Por iso na zona hai bastante tráfico e tránsito de peóns. Hai que ter cuidado porque baixan de arriba, de frente, hai pasos de peatos tamén ali cerca. E a mi precaución é se saltan os semáforos en roxo, pois estáme multalos, eu non estou de acordo. Multas sainas porque a xente non respeta o que ten que respetar, que do contrario non as habría. O sea, o semáforo está ben. Saltar un semáforo en vermello está catalogado como unha infracción grave e acarrea unha sanción de 200 euros e a perda de 4 puntos do carné de conducir. Ben, 2:17 minutos, miramos agora ao ceo porque hoxe temos un día de temporal en pleno agosto. A culpa ten unha borrasca que está moi próxima a Galicia. Esta fronte deixa unha alerta laranxa do 112 por chuvia intensa no oeste da Coruña e varios avisos meteorolóxicos e treboadas e chubascos, Iria. Sí, hai que ter ollo con estas treboadas porque poden vir acompañadas de saraiva, de raios e tamén de chubascos localmente intensos. O aviso está activo ata media tarde nas provincias da Coruña e Pontevedra e despois volverá a activarse de madrugada. Podemos falar así dun tempo adverso, sí, que obriga a ser prudente, sobre todo o volante, pero certo é que despois de tanta seca, esta auga tamén é moi benvida para moitos. Canto as temperaturas seguirán sendo suaves, mornas, así que poderemos combinar o paraugas coa manga curta. Despois de tanta seca este verán, a chuvia regresa e con especial forza hoxe e mañá a case todo o territorio. É tempo adverso porque temos chuvias intensas, temos avisos por treboadas, pero sí que van ser chuvias generalizadas, van a chegar a sitios onde os niveis dos acuíferos estaban moi baixos, están benvidas nese sentido, pero sí, ollo, que veñen acompañadas de avisos meteorolóxicos e poden provocar situacións adversas, sí. Tan só Lugo e o norte de Ourense quedan fora do aviso amarelo, que advirte hoxe de treboadas e chubascos intensos ao longo da xornada, con especial incidencia na Costa da Morte. Sí, poden traer unha salaviada e, unha situación que pode deixar acumulacións, como decía, de máis de 15 litros por metro cuadrado nunha hora. As temperaturas baixan lixeiramente, pero seguirán sendo mornas, un alivio fronte á calor abafante das primeiras semanas de agosto. As máximas estarán por riba dos 20 graus, entre os 20 e os 25 graus. Sí que hai lixeros descensos, habrá máis humidade, algo máis de vento, un vento do sur moderado, pero se mantén esa temperatura agradable. Un tempo revolto que obriga a buscar plans alternativos a todos aqueles que teñen a sorte de seguir de vacacións.
No polígono industrial da Sionlla, en Santiago, hai malestar polo estado de abandono da zona. Farois que non acenden, maleza, pegada ás naves e a maiores en rastro de transporte público. Hai empresas ás que lle marchan os traballadores polos problemas para chegar. De seguida, vemos todos os detalles aquí no Galicia Noticias. Fíxense que non está sendo un ano de moitos avistamentos en augas galegas, porén o rexistrado nas últimas horas preto de Cabo Fisterra foi espectacular. Un total de 4 baleas azuis achegáronse a poucos metros dunha embarcación. Non é doado avistalas porque son animais en perigo de extinción e menos en grupo, porque acostuman ser moi solitarias. Son baleas azuis nadando a pouco máis de 10 metros dunha embarcación. Son as primeiras do ano que se avistan en Galicia a unhas 6 millas da costa en Cabo Fisterra. O máis sorprendente foi velas en grupo. Nas baleas falar de proximidade é igual un kilómetro de distancia, non? Nos humanos vamos a uns metros andando uns de outros, pero para elas son unhas distancias moito máis grandes. Por tanto, que observalas as 4 moi xuntas, claro, é excepcional, se moven en migracións norte-sur, entre o norte de Europa e o norte de África, e son os movimentos que fan entre a época reproductora e a época de alimentación. E en ese tránsito é cando pasan polas costas de Galicia, e se encontran o supermercado aberto, como sempre digo, pois entran, non? Ese supermercado aberto probablemente foi a razón de que nadaran xunto a medio cento de golfiños, unha quenya e outra balea albibranca. Porque digamos que están nese supermercado, non? Que ten a porta aberta, que é a costa galega con grande riqueza biolóxica, e aí están comendo todos. Están en perigo de extinción, poden acadar as 100 toneladas e son os animais máis grandes do planeta. Avistalas é sorprendente, pero non hai que asustarse. Ver unha balea azul pois que vai pasando e non acaba de pasar nunca, pois é moito máis impresionante. A balea azul é tan grande que lle dá exactamente igual o resto, non? Entón, bueno, o que debemos facer é non achegarnos a ela, simplemente deter o motor e deixar que transcurran os acontecementos. Se o animal pasa cerca, pois deixalo, simplemente non interrumpir o seu paso e aproveitar para disfrutar. Non está a ser un ano de moitos avistamentos en Galicia porque o estado do mar impediu o traballo dos investigadores, porén rexistraron a presenza de golfiños, arroaces e dun grupo de candorcas que nas últimas horas golpearon un barco en Camariñas. Unha vintena de homes aprenden estes días en Ribeira a planificar un menú semanal, pero máis aló de cociñar, o importante desta actividade que se desenvolve a través do Centro de Información á Muller é o feito de fomentar a corresponsabilidade no fogar. Iso de cociñar sí, pero compartindo entre todos as tarefas, nada diso de dicir que se axuda na casa, é cousa de todos. A aula de cociña do Mercado Municipal de Ribeira convertese esta semana nun espazo de reflexión sobre a repartición das cargas domésticas. E faino a través dos fogóns cun curso dirixido exclusivamente a homes, unha iniciativa do Centro de Información á Muller que este ano celebra xa a súa 3ª edición. Temos desde persoas xubiladas hasta rapaces novos, xente máis moza, estudiantes, persoas con diversidade. A idea é que podan aprender a cociñar en familia, varios membros da familia, pois, por exemplo, o fin de semana, un día a semana, que fagan varias bases. A idea é remover a corresponsabilidade nas tarefas domésticas a través da organización culinaria. Nesta actividade fano cunha técnica que optimiza o tempo, o batch cooking, o que ven sendo cociñar un só día a semana para deixar listas comidas e ceas dos seguintes días. Hai moitas recetas que che sirven de facer unha cantidad grande, que che dá o mismo traballo que facer unha pequena, e unha vez a tes feita, embolsar o vacío ou congelar en porcións e tal, que sea chegar á casa e cocer unha pasta que de 7 minutos unha pasta, coller esa base, botarlla por encima e tes un plato de pasta ou unhas patacas cocidas ou un arroz, esas cousiñas que fan que comas un pouquiño mellor e que sea moi rápido. Ou sea, compartir o tempo despois coa familia e compartirlo tamén antes unha vez se fai a cociña, facelo entre todos. Os 24 alumnos desta iniciativa escoitan atentos ás indicacións de Iñaki, quen se encarga de impartir as clases onde non só se cociña. E se intenta explicar tamén, vale, o cociñar está moi ben, é moi bonito e tal, pero aí está a outra parte que é de limpieza, que tamén ten que ser. Esto saca de mí todo el cocinero que llevo dentro. Aprendemos a ter, batch cooking para poder cociñar un día e ter unha base para a semana, non? Para chegar a casa e non empezar a ter que cociñar tanto. O ano teño que ir para fora a estudiar e
para aprender un pouco para cociñar e para safarme ali. Aprendense moitas cousas que non sabía, vamos. 4 xornadas que son xa todo un éxito de asistencia, porque queren aprender técnicas de cociña, pero tamén colaborar nese avance cara á igualdade real entre mulleres e homes. Malestar polo estado de abandono do polígono da Sionlla en Santiago. Farois que non acenden, maleza pegada ás naves e a maiores sen rastro de transporte público. Hai empresas ás que lle marchan os traballadores por os problemas para chegar. Botando un ollo, mesmo atopas un zapato ca unha cadeira bella e a vista está moito lixo. Estes días estuveron desbrozando. Sí que hai moita basura, pero porque estaba no medio da maleza e ao desbrozar, pois obviamente vese toda a basura. A rozadura é recente onde chegou porque moitas das parcelas desocupadas as ervas medran pegadas ás naves e tamén en riba das beiravías. Tens que andar por onde están os aparcaderos, non podes andar pola acera, hai moita porquería para a acera. Hai malestar porque o desleixo ven de lonxe dende que abriu o parque xa hai 14 anos. A nivel de infraestructuras vemos un importante deterioro, hai farolas tiradas nas aceras, faltan contedores para a recollida de lixo, aceras rotas, non hai papeleras. Moi descuidado, vese moita suciedade, limpieza cero, as parcelas están cheas de maleza. Súmase a queixa polo mal estado da iluminación pública. Xente que traballa aquí é que di que pola noite que non encenden as farolas. Por exemplo, aí onde está Eroski e por aí que non había alumbrado. Farolas caídas que chocan con elas os camións, ou quero pensar que son os camións, e non hai mantenimiento. Para acceder a unha oferta de traballo carné é case un imprescindible. Non hai servicio de autobús e realmente eu como traballador a min non me afecta porque teño coche, pero sí que me afecta en plan personal porque tuve un compañeiros casual que marcharon do traballo por culpa de non haber transporte público. Creo que soben unha liña que se queda na entrada e un polígono extenso e grande. E como podedes ver, hai moitas empresas, sobre todo de servicios, donde os clientes pois o mellor non poden vir por falta de autobús e incluso os traballadores xa nos comentaron que claro, que hai traballadores que teñen que rechazar ofertas de emprego porque non teñen un servicio de transporte público. Culpan do abandono a falta de entendemento entre administracións que se traduce en que un polo outro o polígono sen barrer. Os vindeiros 4 e 5 de setembro celébrase en Pontevedra a Feira Franca, unha celebración en que o 90% dos asistentes van vestidos de época. Pontevedra énchese de establecementos para vender ou para alugar esta roupa. Podemos ir templarios, de taberneiros, de bispos ou de monxes. Pasen e vexan. Os establecementos de alugueiro e venda de roupa de época van vendendo a bo ritmo. Desde 25 euros podemos alugar un traxe xeitoso de taberneira. Temos as dúas opcións, vender, véndese todo, e alugado algún traxe. Ajá. Canto me custa a mí alugar un look estándar para ir de taberneira para esta para a festa? Dende 25 ou 30 euros en adiante. Está bastante ben. Aínda que aquí se vende ou aluga de todo, desde templario ata bispos, cortesás ou soldados. Claro, es que eles e nós. Claro, sí. En muller pode ser vestido, pode ser un modelo que temos de chaleco e vestido largo, despois de nobleza, en nobleza hai diferentes modelos e categorías, e despois, a parte de taberneira, que pode ser con saia chaleco largo, como estaba eu antes vestida, ou en corto, un corpiño, podes levar tamén... De home podes levar pescador, que é unha camisa de manga curta e pantalón curto, que é fresquiño para estes tempos de calor. Podes levar de maese, que é vamos a chamarlle un jefe de oficio, maestro de oficio. Para mulleres o máis versátil é o de taberneira, porque cambiando un par de prendas de roupa semella que cambiamos de vestido. Te cambias a saia, cambias o chaleco, e é moi versátil. E este ano a Feira Franca de Pontevedra está dedicada aos taberneiros. Tamén de mesonera. Pareceche o máis doado, non? Eu creo que sí, o máis, máis de trote, por dicilo así. Sábado yo alquilei e este año comprei. Por que te decidiches a comprar? Xa o tes para todos os anos, non? Claro, porque así non teño que estar buscando sempre. E como me gusta, yo cogí e comprei. Remercamos con aquel e vendo que non haxa detalles históricos comprometidos, podemos empregalo traxe noutros eventos históricos de Galicia.
Aquí en Pontevedra hai media dúcia de tendas en que se pode adquirir o alugar vestido para a festa, así que non hai excusa para non ir acorde con aqueles tempos. Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias, pero a información continúa na TVG co Telexornal. Que pasen boa tarde, volvemos vernos mañá.